Para o Partido Popular de Pontevedra, o concelleiro de Obras da cidade debe dimitir. A formación sinala a Demetrio Gómez como o primeiro responsable dos atrasos e incumprimentos que se están a dar en máis de 20 obras e proxectos municipais. Le exigimos al alcalde que depure inmediatamente responsabilidades en el Departamento de Obras, Movilidad e Infraestructuras. O edil popular fixo unha listaxe de algunhas das obras que están nesta situación. A primeira, a reforma de Loureiro Crespo e o Castañal, un proxecto que comezou a executarse en maio de 2020. Una obra iniciada en mayo del 2020 con un plazo de ejecución de un año y un presupuesto de 2.100.000 euros, pues bien, es una obra con 4 prórrogas y más de 18 meses de retraso. Recuerdo que el plazo eran 12, llevamos 18 meses de retraso y un sobrecosto del 20%. Obra curiosamente ya inaugurada el 26 de noviembre, al cual acudió el alcalde, 2 concejalas, un grupo de gaitas y 2 vecinos. Obra que no está terminada, que han prorrogado 4 ocasiones y que ya está inaugurada. As reformas do parque de bombeiros, do edificio do Centro Sur e do Centro de Información á Muller, así como a renovación do alumeado de varias parroquias pontevedresas, son outras das actuacións que sofren retrasos. Tamén os proxectos do campo de fútbol da Xunqueira, do de Ponte Sampaio ou o de Salcedo. Estamos ante un gobierno caótico, impotente e incapaz para a la hora de ejecutar proyectos y obras, un gobierno que no lidera proyectos en su ciudad. Hemos vuelto a perder 4 años de desarrollo de nuestra ciudad. Un proyecto que dilata, un gobierno que dilata la presentación de proyectos y estos contienen errores de bulto, un gobierno que no supervisa ni controla la ejecución de sus obras y que todos los proyectos tienen retrasos y sobrecostes. Fernández tamén se referiu a outras actuacións que aínda non se comezaron, como o skate park de Raíña Vitoria, a planta de compostaxe da Canicouva, o destape do río Gafos ou a reforma da Praza de Barcelos.